No primeiro momento pois non me entusiasmaba, parecía que me daba medo que fora un campamento demasiado científico, pero é que foi chegar ali e xa vías a todo o mundo falando, xogando, non sei, esperábame que fora algo moito máis científico, pero é que está moi ben combinado o científico coa parte de facer pasalo ben. Desde o primeiro momento xa non é que che deran ningunha charla nin nada, é que chegabas e xa te reunías con todo o resto de integrantes do campamento, entonces, claro, xa te obligaba a facer algún amigo, porque non te ibas a quedar ali solo esperando. E logo, ademais de Lumieira e as actividades que se facían o resto do día, pois axudábanche moito a pasalo ben, a facer amigos. Varios dos amigos que fixen eran veteranos naquela edición, pasaron ben tamén, e eu pois, tiña ganas de volver a velos outra vez, e entón xa tiña clarísimo que cando acabei que o ano seguinte quería volver a participar. Agardo que sea tan gratificante como as anteriores, xa noutro nivel que non sea como alumno, pero poder facer que os que vayan este ano tamén de participantes que o pasen tan ben como pasei eu.